Boa noite a todas e a todos, son Inma López Silva, escritora, saúdovos desde o meu confinamento. Acepto este reto ou esta recomendación da Deputación de Pontevedra para compartir con vosco un libro. Neste caso, elexín un texto breve, potente, que se titula Mulleres e Poder, un manifesto. Só teño na casa a versión en inglés, pero podedes atopala en galego, traducida maravillosamente en Hércules Edicións. É un libro, como vos dicía, moi potente, estupendo, feito por esta muller, Mary Beard, que é unha filóloga clásica, que a través precisamente dos seus coñecementos ben fondos sobre cultura clásica vai desenmarañando as maneiras en que as mulleres se nos vetou a posibilidade de exercer o poder. Mary Beard ademais desenvolve a que probablemente é a obviedade máis maravillosa do feminismo e que realmente lle debemos a ela, que é esa idea tan fermosa de que o poder non é só algo que se detenta, algo que se posúe, non é só un sustantivo, sino algo que se fai, algo que se exerce, algo que implica unha forma radical de cambiar as nosas relacións e que ademais nos vai facer pensar que é algo moi necesario nestes días e que ademais nos vai vir moi ben cando podamos sair ás rúas, cando podamos volver tomar as rúas, deste xeito, pois, plantexarnos si queremos volver a ser como éramos antes das cuarentenas ou si queremos tomar unha nova forma de poder como a que nos propón Mary Beard en Mulleres e Poder, un manifesto. Mándovos unha aperta a todas e a todos, desexo que moi pronto poidamos volver a ser felices nas rúas.